É importante presentar esta edición polo seu contido e porque para o Concello supón un esforzo importante e traballo do persoal e demais que creo que merecen respeto e que sale a luz e que se presente como que todo sigue, que se imprimen 15.000 exemplares que se reparten gratuitamente en todos os terceiro trimestre do teatro o lugar onde se van celebrar estes espectáculos, outubro, novembro e decembro. Son 10 espectáculos a desenvolver neste teatro, 8 deles pola Rede Galega de Teatros Auditorios, 8 espectáculos son contratados polo Concello a través do Rede Galega de Teatros do Agadic, 4 infantís que inclúen monicreques, concerto musical, circo e teatro musical, e 4 de adultos, 2 de comedia e 1 contemporáneo. 2 destes espectáculos son contratados polo Concello de Tui directamente, que son un de teatro para bebés e o concerto de Nadal. Dende Urdime traballamos sempre alrededor das artes escénicas dirixidas a público infantil e familiar e este é o caso da compañía que hoxe represento aquí. Este venres chegará aquí Trompicallo, é unha das compañías que leva máis anos traballando o teatro de títeres no noso país. Cumpriron 20 anos sobre os escenarios no pasado 2016 e esta será, polo tanto, a montaxe coa que celebrarán a nova montaxe coa que celebrarán este 20 aniversario. Il Maquinario Teatro é unha compañía que levamos dende o ano 2012 traballando. Resaca é o terceiro espectáculo noso. Podemos dicir que é o espectáculo quizáis máis persoal. Os dous primeiros espectáculos, tanto Me Almofada como Perplexo, eran espectáculos de autores contemporáneos. Este, pois, o primeiro espectáculo que facemos con textos propios, foi un traballo colectivo de moitos meses de creación. É un espectáculo no que contamos tamén en escena, temos a sorte de contar con Vadim Juknevich na composición musical e na execución musical, tamén como intérprete. É un espectáculo pois moi apegado á nosa realidade. Nos sentíamos que de alguma maneira necesitábamos dar un paso máis alá, facer algo que nos resultase de alguma maneira máis complexo, dar un paso cara a algo que nos pensábamos que era máis valente, que era como utilizar o teatro como espello da nosa propia realidade, mirarnos a nos mesmos aí e pensar que podíamos contar, non? Artes Acía leva desde o 2009, este é o seu cuarto espectáculo, chamase Chola It Girl, é un proxecto que leva pois cousa de un ano e algo moi activo, porque non só é un espectáculo escénico, sino é un proxecto cultural, no que fixemos unha webserie, lanzamos unha liña de moda, de camisetas, de merchandising e tamén fixemos un blog no que quixemos dotar a este personaxe deste espectáculo, Chola, de popularidade. Entonces quixémola facer blogueira e youtuber galega 100% ecolóxica. Entonces estuvemos pois traballando durante un ano niso, creando un blog, creando unha canle de YouTube e que se fixera popular este persoaxe. Quería comentarvos que María Fumasa é un proxecto un tanto particular porque xira en torno a un neno con parálisis cerebral que se chama Rui. María Fumasa foi unha idea de Uxía, a cantora, que xa polo ano 2006 se lle ocurriu en compañía de uns amigos brasileiros que tiñan un repertorio moi grande de cancións infantís, pois gravar un disco para regalarlo a Rui, que é o seu afillado. E aí naceu un pouco María Fumasa. O noso obxectivo é visibilizar a diversidade, que a xente vexa que unha persona en silla de rodas tamén pode actuar, ou unha persona con autismo, unha persona con síndrome de Down, o sea, que se den conta de que teñen cabida na sociedade. E moitas veces nos démonos conta que se hai xente en silla de rodas ou autistas ou síndrome de Down entre o público, pois a xente non os percibe, non é consciente de que están, de que hai xente distinta. Pero cando están encima do escenario, sí, porque son como un foco. Entonces Rui, cada vez que está encima do escenario, realmente funciona como un foco, todo o mundo repara nel e se dá conta que dentro da nosa sociedade hai diversidade, que hai xente con distintas problemáticas
e que todos temos cabida, que todos temos cousas que ofrecer e que realmente, se nos aproveitamos as diferencias, o único que vamos a facer é mellorar tanto os que estamos próximos a él como toda a sociedade, e iso enriquece, fai que seamos mellores persoas, porque podemos decir que os nenos que están no cole con Rui son diferentes. A actuación do 22 de decembro pois é un pouco o xerme que pode iniciar este proceso, porque o concerto da orquesta pois vai ser acompañado do coro da Escola de Música de Valença, co que os alumnos de ambos centros e profesores de ambos centros van a participar conxuntamente nun proxecto moi bonito, nun concerto de Navidad que esperamos que sea do gusto de todos os espectadores e que cause unha gran expectación, xa que o ano pasado pois o teatro cheouse, quedou xente fora e esperamos que este ano pois conseguir como mínimo o mesmo aforo. O Concello de Tui forma parte desde o ano 2002, casi desde os seus inicios desta rede e bueno, é un concello co que compartimos a nosa tarefa de difundir o mellor da nosa produción escénica e que é un socio que leva traballando con nós non só no cofinanciamento, senón colaborando en todos os programas que facemos en colaboración coas entidades locais. Neste sentido, teño que destacar que en Tui se fai un traballo, como ben se decía, espectacular na xestión cultural, tendo sendo un dos socios máis activos é o que consigue pois que atraer a máis público en cada espectáculo, enchendo este fermoso teatro e as súas 554 butacas. Unha programación feita con toda a calidade, con moito cariño, e como vemos tamén na programación que os presentamos tamén totalmente en galego. Por iso quero felicitar o Concello, o equipo de Cultura, desexar que sigamos presentando moitas veces máis aquí a programación de Tui. Nos privilexiados de que un Concello como o Concello de Tui poda ter unha xenda cultural tan ambiciosa, que é certo que detrás desta xenda cultural pois hai moitísimo traballo e sobre todo pois un enorme financeiro do Concello para poder levar esta xenda adiante. O decía un dos intervintes que en momentos como os actuais, onde se lle soen virar as costas á cultura, pois eu creo que é meritorio que neste caso pois o Concello de Tui, o actual goberno, pois este empeñado en adicar cantos recursos sexan posible á cultura, porque eu creo que nesta reflexión coincidiremos todos e despois de ver pois os derroteiros polos que desgraciadamente nos conducimos a veces na vida pública e social, eu creo que a cultura pode ser un elemento de encontro, de unión, bien de logo, é algo que forma parte das nosas raíces e temos o deber e responsabilidade do conxunto da administración prestarlle canta atención sexa necesaria. Esa foi a nosa premisa dende o goberno e espero que así sexa, porque a partir dun futuro cercano teñan responsabilidades. Esta xenda é posible non só polo apoio decidido do goberno e polos recursos financeiros que se aportan, senón porque, como ben temos nesta mesa un claro exemplo do que é o compromiso da xente coa cultura, e vos quero agradecer a todos e cada un de vos públicamente que grazas ao vosso traballo, ao vosso esforzo, nunha faceta difícil e nun momento complicado, pois sigades apostando por facer cultura, que é sumamente importante, e polo tanto pois tamén grazas a todos e cada un de vos pola vosa aposta. E despois, pois xa para rematar, pois agradecer como sempre fago aos profesionais do Departamento de Cultura que dirixe María José González, aos responsables, aos traballadores deste teatro, a Melchor, a Diego, e como non tamén pois ao técnico de cultura, a Miguel Alfalla, porque tamén sin o seu esforzo e sin o seu sacrificio isto non sería posible e hoxe non estaríamos hablando desta gratificante e ilusionante realidade. Nada, moitísimas grazas